Eu vou interpretar unha obra de Jorge Ventuillas, que ademais temos a fortuna que nos acompaña, un dos compositores galegos que iniciou este camiño da contemporánea no ano 86 con esta obra, que se chama Ideograma 25E, que conmemoraba 50 anos de poder existir de Varese, que foi unha obra capital na contemporánea. Entón, para facela e para que ustedes teñan de algún xeito participación, ademais de programar, que participen na creación, eu lles vou a permitir que agás o inicial e o final, que é obligatorio tocar, e eu vou repartir completamente as duas persoas como dixeron, o resto ir escollendo e a ver que sai. Que les parece? Sí, sería o cero, e vamos a repartir a partir de aquí. Se pode tocar o número de veces que eu queira, a dirección que eu queira, os matices que eu queira, e os 26 formantes os que ven aquí nos 63. Uriol, por favor. Cantar a bolsa. De Cecilia. Si pone grabar, se supone que está grabando, ¿no? Sí, sí, ¿no? Grabar, sí. No entiendes de dónde. Exactamente, son las opciones.